Tamén isto collería lo máis o menos a medida. Ahora isto collerían inxerto no aí, inxertan isto, e isto lanzan el queso con isto. Sabes como fan de inxerto? Moitísimas gracias a todos por vir. Bueno, esperemos que disfrutedes desta actividade porque está pensada totalmente para o voso disfrute e para que recordedes un pouco o antigo saber e os que non, pois que aprendades, por suposto. Entonces, voulle dar a palabra a Aurelio, que é o presidente do Instituto de Estudios Valdeorreses. Temos a honra de que abra este acto. Vale, un aplauso para Aurelio. Bos días a todos. Unha vez máis, dasme a oportunidade de volver a Oria Martín, terra dos meus afectos e dos meus ancestros, porque unha boa parte da miña familia, por vía materna, procedía daqui. Aquí, na casa que queda solo o escudo, son os restos da casa do meu avó. Aquí, nesta fermosa plaza, que leva o nome do que fora bon amigo, José Luis Núñez, estaba sentada unha das nosas casas, a do escudo do Brasón. Hoxe, sin embargo, non veño a falaros de mí ni de miña familia, sino doutra gran familia, a dos insertadores e insertadoras, os que me gusta chamar, con toda razón, os salvadores do viñedo de media España. Os héroes vencedores dunha enfermedade de aviz que chegou un bon día do ano 1870 con intención de quedarse, pero que foi desterrada gracias á iniciativa de algúns viticultores que buscaron o antídoto fora de Galicia, percorrendo España e Francia e incluso algún país americano. En letras de ouro deberon quedar gravados os nomes de don Pepito Núñez, médico forense, e de don Ricardo Burrerán, comerciante banquero, que mandou a dous dos seus fillos mundo adiante para atopar a forma de combatir a firosera, que xa había asolado por completo os viñedos de Valdeorras. O viño constituía a primeira, case a única fonte de riqueza, e había que defendela. E viron coa solución insertando as nosas variedades autóctonas sobre o poste de viza americana. Para reprobar os nosos viñedos cos novos insertos, sobresaliu o Concello de Villamartín. A todas, bueno, gracias ao Concello de Villamartín. Aurelio, unha exposición histórica importante, Aurelio sempre está aí nesa posición. Gracias, sobre todo, darlle un aplauso importante aos que se decidiron a poñer e facer a inserta como se facía antiguamente. Eu, solo desde a Ruta do Viño, é algo que temos desde fai tempo, temolo falado nas xuntas rectoras, con Cristina, algo importante, quero dicir, Valdeorras, moi importante por o viño, pero moi importante por os inxertos, por os viveiros. Hoxe somos a comarca que máis viveiros hai con diferencia de toda Galicia. Creo, se non me
se os datos non me fallan, que dos 9 que hai registrados en Galicia están aquí en Valdeorras, o cual indica a importancia que tuvo e que ten a día de hoxe. Eu desde a parte, podo falar personalmente, desde que era pequeno, desde que teño uso de razón, na casa sempre se fixo a inxerta, vimos dunha familia que xa empezou o bisabuelo, o abuelo, o pai, e bueno, nos demos aí un pequeno cambio, dedicámonos máis ao viño, pero quero dicir, eso queda moi metido moi dentro. Desde o que estou vendo aquí, o desollar, os mazos, despois a navalla que tanto se guardaba durante o ano e como se facía para afilala. Unha cousa importante que falamos cando se va a facer esta actividade, se se iba a encontrar ahora a rafia, pois encontrouse, as mulleres eran unha parte importante, importantísima neste proceso, e ademais cunha destreza importante que para atar. E despois, pois, volver a levar os inxertos ao choco, etc. Unha cousa tamén que me quedou no recuerdo, nestas fechas eran as festas de San Jorge e coincidía normalmente ca postura. E nós, como nenos, íbamos a axudar e sempre oíamos as bombas aquí, desde ali, desde a rúa, as bombas en Vilamartín, estábamos xa nerviosos bueno, papá, que temos que marcharnos. Entonces, bueno, solo eses recuerdos, esa parte importante. Quero tamén nombrar un momento, un cambio que hai nesta maneira de traballar, que polos anos 80, cando chega a democracia, sei que hai un viaxe a Valencia, tamén xa empeza, digamos, a abrirse o conocimiento, e vexo tamén aí unha mesa que xa non é de navalla, senón é ca inxerta de Omega, e xa sei que hoxe en día o traballo que se fai é con cámaras, etc. Digamos, o arrancar os inxertos, que era do máis duro que había, pero hoxe tamén se fai con maquinaria, digamos, cun proceso importante. É unha alegría que esta festa se retomara, tiñámolo desde a Ruta do Viño como moi posicionado, e bueno, é que siga durante outros anos. Quería comenzar lendo o programa de festas de San Xurxo, do pregón de Xaime Prada. Estamos falando do ano 1930, non sei se darei feito adecuadamente pola forma na que escribían, pero creo que ao mellor algo chega. O rayar o mediodía e disparo de 100 bombas de Palenque e de Namitra dirán que chegou a hora de empezar a tremolina. Dende entón non se traballa máis, a non ser nas cociñas. Os homes abren as portas das covas, tiran das villas e todo o que pase diante ten que botar unha pinga. Que en Vilamartín a xente non é negada nin cativa para agasallar os da fora nos días de romería. Ao chegar a noite empezan o folión e nil os 30, acordaivos dos 30 de Trives, os 30 tocarán todas as pezas que iles tan ben repenican. Foguetes de 3 estralos, os que a tradición obriga, alternarán cos estrondos dos disparos da Namitra, mentras que a xente moza, a media luz das bombillas, baila hasta mediar a noite ou quizá hasta máis enriba, e fala as apalpadelas para entenderse máis axiña. Isto pasaba no 1930. A final deste evento, que está acontecendo no día de hoxe, busca salvar do océano do olvido a nosa seña identitaria máis característica, a inxerta. A inxerta da vida e a práctica da inxerta e o traballo do viveiro foron o noso sustento máis prezado durante séculos. Por iso hoxe é un día moi significativo. A nosa máis sincera homenaxe a aqueles viveristas que siguen en activo, pois grazas a eles Vilamartín sigue no cumio dos viveiros da vida de toda Galicia. Tamén con este acto buscamos homenaxear a todos aqueles enxertadores e viveristas que malia que xa non se atopan nestas terras de labregos, sempre estarán con nós a través das súas ensinanzas e o seu bo saber facer. Por eles e por todos nós que traballamos a terra e vivimos dela, e por todos os veciños que nos axudaron sen pensalo, moitísimas grazas. Tamén as nosas adegas dos que imos degustar os seus maravillosos viños que tantas delicias nos dan a todos os valdeorreses. Mención especial a nova adega Barón do Sil, a cal nos agasallou co seu godello para disfrutar nesta festa. O Instituto de Estudios Valdeorreses
gracias Aurelio, a Ruta do Viño de Valdeorras, gracias Joaquín, e ao Concello de Vilamartín, como non podía ser de outra maneira, en especial a Sere, porque ao final ela foi quen se encargou de organizar todo este tema e quería ter unha mención especial para ela. Tamén unha mención especial, lóxicamente, como non pode ser de outro xeito, para os coveiros de Vilamartín, que están sempre dispostos, solo fai falta levantar o dedo e eles xa están aí colaborando con todo o que se lle pide. Desde logo, a todos estes veciños e veciñas que no momento en que se falou de recuperar a festa da Enxerta, todos se puxeron arriba a traballar e dá gusto para min, desde logo, para o Concello é un honor. Así que moitísimas gracias a todos eles e eu creo que neste momento temos que facer entrega dunhos pins a unhos viveristas que aínda temos en Vilamartín. Moitas gracias. A José Luis Vareiras, un aplauso para José Luis. A ver, lo ponemos aquí. Bueno, aí está o Concello de Vilamartín. O seu pin de plata. E o seguinte pin de plata co escudo de Vilamartín é para Fernando Núñez e o colica Joaquín. A Benjamín Bedo. Por motivos de saúde non puedo estar. Así que, bueno, espero que pasemos un ratillo interesante, divertido, y que probéis algún vino que posiblemente queda muy gustado, si hacemos alguna cosa particular. A cata organiza a Ruta do Viño, ¿vale? Entonces, dentro da Ruta do Viño do Concello de Vilamartín forman parte de dúas adegas, entonces temos un viño de cada das dúas adegas. O terceiro viño que vamos a probar non é unha adega que teña sede en Vilamartín, pero sí que é verdade que o viño que vamos a probar é dunha parcela que é do Concello de Vilamartín.